Ricardo Carballo Calero é o maior e mellor polígrafo da súa... Achegarse á figura de Carballo Calero é bater coa incredulidade. É difícil crer que un persoeiro tan senlleiro fora condenado a unha sombra que deixou a escuras achegas fundamentais en tantos eidos, como nos lembra a súa discípula Pilar García Negro. Como profesor, como investigador, como autor da gramática máis usada no seu tempo. Nestes días pandémicos de tempo para a ficción, vin varios episodios dunha serie que fala das nefastas consecuencias que ten alterar a historia ao noso antollo. O futuro é consecuencia do presente e do pasado. E se non temos un coñecimento, aínda que sexa sumario, do pasado, nin podemos comprender o presente, nin podemos, naturalmente, prever ou previr o futuro. Carballo Calero. Compromiso e resistencia. Un documental sonoro de Laboratorio de Radio para celebrar o Día das Letras Galegas 2020. Se o home que fala, Ricardo Carballo Calero, non existise, habería que inventalo. Agora ben, inventar un polígrafo non é unha tarefa sinxela. Para comezar, temos que viaxar ao século XX, século no que viviu entre 1910 e 1990, 8 décadas de importantes acontecementos, a fundación das Irmandades da Fala, do Partido Galeguista, do Grupo Nós. Saludo e vos digo aquelas verbas do bate fondal que foi o que puxo nos arrezados pinos a nota varil e esperanzada do vento atlántico. Bondanza, saúde, raza de Breogán. Aí sí. En realidade, Otero Pedrallo, demasiado idealista, demasiado preocupado por problemas de tipo espiritual e cultural, non desempeñou un papel político importante até a constitución do Partido Galeguista. Estivo presente en Pontevedra cando se fundou o Partido Galeguista, como estiven eu, e foi deputado nas Cortes Constituíntes. Iso por non falar da Segunda República. En nombre del Gobierno Provisional de la República Española, doy posesión a la señorita Victoria Ken de la Dirección General de Prisiones. A ella otorgamos esta representación por sus condiciones excepcionales, talento, firmeza, modestia, recato, todo. A nivel internacional, aconteceron as dúas guerras mundiais. I am speaking to you from the Cabinet Room at 10 Downing Street. This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government a final note. I have to tell you now that no such undertaking has been received, and that consequently this country is at war with Germany. At war with Germany. Haló, zde vysílací stanice radiožurnálu ve Kdelích u Prahy. Millionen Demonstrationen hat sich am heutigen Tage Pero se algo viviu de perto Carballo, foi a Guerra Civil. Oficial de guerra del cuartel general del generalísimo
correspondiente al día de hoy, 1 de abril de 1939, tercer año triunfal. Aquela guerra que impediu a aprobación do Estatuto de Autonomía que décadas despois chegaría a ser aprobado. O feito de que se aprobase hoxe o proxecto de Estatuto de Galicia é un triunfo de gran consideración. É, de outro xeito, o froito dun esforzo... E nos últimos meses da súa vida, Carballo Calero foi testemunha da caída do muro de Berlín. So geht es zu Bruch und nichts anderes. Para inventarmos a Carballo Calero, ademais de viaxar ao embigo dos acontecementos que configuraron o noso presente, teríamos que apurar, pois o Ferrolán comezou a desenvolver a súa chega intelectual de xeito moi prematuro. Cando aínda tiña 15 anos, accedeu á Facultade de Dereito e, con 17, ingresou no Seminario de Estudos Galegos. Naqueles tempos publicou en diferentes revistas como Nós ou A Nosa Terra. Nelas, deixou constancia do vasto coñecemento que caracterizou a aquel lector precoz. A actividade de Carballo Calero ao servizo de Galicia foi constante. En 1931 colaborou na fundación do Partido Galeguista. Participou na redacción dun dos anteproxectos propostos para o Estatuto de Autonomía e publicou o seu primeiro poemario en galego, Vieiros. Algunhas daquelas palabras soan, de seguido, na voz de Kiko Cadaval. Mais a entrada desa vía está fechada por un valo de teas de araña. A tea de araña do esquecimento, a tea de araña da lonxanía, a tea de araña do sofrimento. Triple valo inexorável e rexo. Viaxamos aos 26 anos de Ricardo Carballo Calero, cando xa é funcionario no Concello de Ferrol e remata por libre a carreira de Filosofía e Letras. Daquela, vai a Madrid por mor dos exames dunha oposición. Que Calero teña 26 anos supón que xa escribiu O silenzo axionllado ou O fillo, mais tamén que a normalidade foi xebrada do seu discorrer naquel 18 de xullo co golpe de Estado. Carballo únese á defensa militar da República. Son anos de dor, ruptura, escuridade, cadea en Xaén, volta a Ferrol e exilio interior. A arriscar. Arriscouse a ser menosprezado por exercer libremente a súa condición de intelectual. Tiña criterio e defendíao contra capa e espada. E si, viviu situacións tan extremas como tardar varios anos en coñecer a súa filla primoxénita. Farao a saída do cárcere cando volve a Galiza logo de 5 anos traumáticos que comezaron na Guerra Civil en Madrid. Como describe Enrique Rabuñal, autor de Ricardo Carballo Calero, O anxo da terra, Carballo Calero viviu tempos difíciles. Malia todo, no 1950 aparecen as primeiras raiolas de luz. Entre as nubes emerxe Xente da Barreira, gañadora do concurso da editorial Bibliófilos Galegos. Foi a primeira novela en galego da posguerra, da que nos fala o director da editorial Galaxia, Francisco Castro. Supón, polo momento en que sae, o afianzamento da propia literatura galega por ter unha narrativa forte e poderosa, non? Saír do territorio case etnográfico para entrar directamente no territorio da ficción, que sendo aparentemente unha historia
de corte, entre aspas, rural, en realidade pois é outra maneira de achegarse aos temas clásicos que nos preocupan os seres humanos, non? O amor, a violencia, a liberdade. A década dos 50 supón moitas máis cousas. Calero consigue traballo no Colexio de Fingoi, en Lugo, un proxecto privado cunha concepción máis aberta e avanzada do que abundaba na época e que lle permitiu empregar o teatro na súa docencia. Escoitamos a Víctor Freixanes, presidente da Real Academia Galega. Escribiu moito para os rapaces, sobre todo na súa época, sendo director do Colexio Fingoi, para que os rapaces representaran, porque era consciente do valor didáctico tamén do teatro, e de feito son obras que aínda hoxe funcionan moi ben no ámbito escolar. A luz vai ampliando o seu raio. Chega a tese doutoral, o ingreso na Real Academia Galega e remar a prol da reorganización do galeguismo. Neses anos, Carballo Calero e Otero Pedrallo comezan un epistolario de 165 cartas das que nos dá conta Enrique Monteagudo, secretario da Real Academia Galega e alumno de Carballo. Uns versos feitos sin intención e sen arte, arredor de outras cousas ou aconsellalos por a miña propia hermanza. Recibir unha carta de Otero Pedrallo debía ser como recibir un agasallo dunha caixa de música, porque sempre están cheas de poesía, de frases bonitas. Pero non é xusto. Escribo no balborde dun café. Xa falaremos. É dicir, que Otero queixase de que Carballo nos gabe, ao entender Otero, excesivamente a poesía do propio Otero, non? Entón a resposta de Carballo tamén o retrata moi ben. Meu grande e querido Otero, se os seus versos me gostan, que lle vou facer? E eu concretamente nesta expresión de Carballo, que é bastante oteriana, por outra parte, vexo Son cartas que nesa altura Carballo aínda asinaba con B e L dobre. Se casi, como nos explica o presidente da Asociación Galega da Lingua, Eduardo Maragoto, esa firma evolucionou co paso do tempo. Até que en 1975 publica o primeiro artigo en que propón xa claramente que o galego debe adoptar unha ortografía común coa portuguesa, non? E, dalí a uns anos, el mesmo é o que escreve o primeiro libro no que hoxe coñecemos por Galego Reintegrado, que foi en 1981. Chamábase Problemas da Lingua Galega. A partir dese ano, el comeza a asinar así, con V e con LG, mas o seu nome oficial continuou a ser Carballo. Falábamos ao inicio das consecuencias que ten mudar a historia. Se Carballo non existise, desaparecerían dúas publicacións fundamentais para a lingua e a literatura galegas. Por unha banda, a gramática elemental del gallego común, que Carballo Calero publica por la editorial Galaxia en 1966, e era a única referencia que tiñamos e queríamos pasar de saber o galego que aprendíamos falando nos nosos lugares de nacemento, con nosos amigos ou o que fora, aprender a escribilo, por exemplo. Por outra banda, a historia da literatura galega contemporánea, publicada en 1963. Para a nosa xeración foi unha obra decisiva porque construiu o discurso e ordenou, sobre todo, o discurso do proceso literario galego, ademais cunha exixencia, como dicía o propio Carballo Calero. Eu traballei niso como se estivese analizando, recuperando e ordenando unha literatura universal, a literatura grega, a literatura alemana, a literatura francesa ou a literatura italiana. Por estas dúas publicacións sinaladas por Monteagudo e Freixanes, e tamén por outras cousas, son moitos os escritores e escritoras que, como a Carmen Blanco, lembran o profesor Don Ricardo, o primeiro catedrático de Lingua e Literatura Galegas da Universidade de Santiago de Compostela. Ensinaba o amor as cousas ben feitas, as palabras, os libros, e
e ao que tiñamos máis próximo, a pensar, imaginar, falar, ler, escribir, recitar, interpretar e crear con intelixencia, liberdade e humor, a coñecer o ser humano e mellorar o mundo. As contribucións do autor son tantas que a súa produción literaria adoita quedar nun segundo plano. Mais Carballo Calero publicou en todos os xéneros. Escoitamos as autoras Carmen Blanco, Enrique Rabuñal e Fina Casal de Rei. A súa creación literaria é estéticamente sincrética, a un tempo clásica e de vanguarda, e cun humanismo existencial de dimensións filosóficas, eróticas e sociais. É difícil salientar un xénero, sendo o poético o que máis permanentemente cultivou, pero no teatro de posguerra e na narrativa, as súas achegas son moi valiosas. Por destacar unha obra eu faría referencia a Escorpio, un artefacto técnico moi novidoso e poderoso. Recomendaría a súa poesía en xeral, para que penetren na súa patria de infancia, na que modelou o seu eu poético e a súa creatividade en xeral. Recomendaría O lar de Clara, esa sorte de autobiografía feita de retallos. Ademais das achegas literarias, Carballo Calero encarnou un posicionamento reintegracionista a través do que defendeu un galego orientado ao culto, restaurado sobre a súa historia. Un galego que ollara para o portugués con dous propósitos fundamentais: apoiarse no seu uso extracontinental e encher os ocos lingüísticos que deixou o seu silenciamento ao longo da historia. É como unha manifestación do galego, que é o galego do sur, polo menos o galego da Galaequia hoxe portuguesa, continuou vivindo. Aí o proceso non se interrompiu, e hai moitos termos que están dentro da estrutura da nosa lingua que poden ser utilizados por nós. Isto faise por todo o mundo. Aquelas persoas que están máis próximas á organización política que hoxe dirixe o país están adoptando termos que ollo eu, por exemplo, en televisión galega: gravidade, manobra, posuir. Hai uns anos se dicía que eses termos non eran galegos porque non se usaban na aldea da persoa que falaba. Carballo esboza nestas palabras o debate, retomado nos anos 70, que enfrontou a súa postura coa autonomista, agrupada arredor do Instituto da Lingua Galega e que defendía unha normativa da lingua independente da portuguesa, feita a partir das falas populares. Pilar García Negro nomea no seu libro Ricardo Carballo Calero, a ciencia ao servizo da nación, os 3 pecados que cometeu Carballo para ser condenado á sombra: resistencia, traballo e compromiso. Non obstante, nos anos 80, esa sombra comeza a esmorecer. Fala a escritora Fina Casal de Rei. Tal vez influídos pola deriva da opción lingüística que defendeu nos últimos anos e que o afastou dos circuítos oficiais do ensino e da cultura oficial en xeral, imaxinábamolo revestido dunha coiraza que non nos permitía penetrar nos seus sentimentos, nas súas emocións. Persoalmente, descubrín anaquiños da súa sensibilidade a través daquel libro de conversas con Carmen Blanco que publicara Galaxia a finais dos 80. Por certo, aparece unha fotografía do 1929 sorrindo coa ría de Ferrol ao fondo. Ata a foto me sorprendeu, don Ricardo sorría. E Carballo Calero comeza a ter o recoñecemento preciso. Non todo o mundo está de acordo con algunhas posicións do profesor Carballo Calero. É lóxico que non se estea de acordo porque as realidades son complexas e as sociedades son tamén complexas, pero a súa obra está aí, é unha obra gigantesca e era unha cuestión de xustiza histórica, unha vida dedicada a Galicia cunha inmensa xenerosidade en circunstancias moi adversas. Afortunadamente non temos que inventar a Carballo Calero, porque a sombra que pesou sobre el esmoreceu. Don Ricardo é pretérito imperfeito, unha figura conxugada con frecuencia en futuro condicional, mais que, sobre todo,
celebramos no presente sen reticencias. Eu creo que unha certa impopularidade hai que afrontar sempre se se quer servir realmente ao povo, xa que moitas veces o povo necesita que se traballe para el en forma que se rompa unha serie de prexuicios aos que el mesmo está atado como consecuencia da historia da cultura galega. Carballo Calero. Compromiso e resistencia. Un documental sonoro de Laboratorio de Radio para celebrar o Día das Letras Galegas 2020.